Que tal, señoras e señores? Son as 6:32 da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do Voltas co Prato. Como todas as tardes, cociñamos aquí para todos vostedes con receitas maravillosas. Pero os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Vamos. Que tal? Como estamos? Moi ben. Ben, Merche, sí? Moi ben. Benvida, que esta semana ainda non viñeches. Claro, xe o primeiro día. Estou ben. Sí, toda a semana ben. Toda a semana ben, Pese tranquila. que non traballaches moito, non? Esta semana. É porque te vexo moi feliz. Porque temos o hotel pechado que estamos facendo reformas. Acabáramos. E Xulio, que? Eu, moi ben. Onte palmaches? Ou non? Sí. Non, onte gañaches? Non sei, eu, Non sei. a ti tú é a mesma, cañotas. Non sei. Non me importa, non levo a Non cuenta. sei se palmaches, xa non me acordo, se palmaches ou gañaches. Sí, palmei, sí que palmei. Ves, perdeu. Bueno, en calquera caso, imos ver que é o que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Manuela, de Ferrol. Ola, sonche Manuela e veño a daros a receta do pio nono. Todo eso se bate nun bol ben batidiño e se estira moi estiradiño e se mete ao forno a 200 grados 10 minutos. Botamos encima as rodaxas de tomate, de ovo duro, poñemos queixo, en crema, vais enrolando e forma un rolliño. Se deixa enfriar uns minutos na neveira, se pon nunha fonte e se cortan rodaxiñas. Queda riquísimo e, bueno, pas navidades é un plato excelente. Pois a verdade é que é unha boa solución para o Nadal, Manuela? A verdade é que sí, o pio nono. O pio nono. A ver, en primeiro lugar, que é o pio nono, Merche? Como se fora un brazo de xitano, pero normalmente pode ser doce ou salgado. En que vale. Normalmente o relacionamos co salgado. Vale, o sea, é como se fose salgado, non? Sí, un Pero brazo, normalmente o un biscoito gitano é enrolado doce. con recheo. Vale. E o teu de que vai ser? O meu vai ser de polo. De polo. E moitas máis cousas, E claro. o de quesolio. De salmón. Bueno, vai ser de salmón, entón, un de polo, outro de salmón. Imos cociñar, veña, contigo. Veña. Vamos alá. Primeiro facemos un biscoito. Vamos a facer un biscoito xenovés. Entón primeiro vas facer o amoado, non? Sí, o amoado para o Vale, biscoito. Perfecto. 4 ovos. Uepa, que están vivos. Por que dixeches xenovés? Que é de Xénova? Chamase así. Originario, non? Chamase así un biscoito sen lévedo. Sen leve, vale. E o que imos facer, como imos rechealo salgado, imos darlle un toque salgado ao amoado. E imos botarlle unha cullerada de De que é? mostarda. Tes cara de cansar, para non traballar en toda a semana. Estaba pensando, Para non traballar en toda a semana. Non me vais a ir, mostarda. Porque non facer nada cansa. É verdad. Sí que fago cousas. Bueno, sí, claro, facer. Non facer nada cansa, sabe o cañota. Sí, no eu. Non facer nada cansa moitísimo na vida, entendes? Bueno, despois imos poñerlle un poquinho de mostarda e queixo crema para darlle un toque salgado. E un poquinho de mel para que o enrolar non se rompa. O sea que o... Espera, truco do Voltas co Prato, sempre nos gustan os trucos. O mel fai que non se rompa, non? Que non rache. Que quede, pois, máis maleable e que é un biscoito enrolado. Se se rompe non queda tan bonito. Entón o truquiño é botarlle unha cullerada de mel. Vale, Colle aquí que se haya botado agora, veña. Gustou unha idea. Colle. Vale. Dios, quero me foder traballar. Que non queres facer nada. É que traballei, isto. Unha cullerada de mel. Imos bater así co azucre e os ovos. E así o enrolar, saberás. Vale, non lle non vou vai dar, romper. prefiro fiarme de ti. Pareceme ben. Isto que se utiliza, este tipo de biscoito utilízase tamén para o máis doce, non? Para o brazo Sí, de xitano, ou efectivamente. para outras elaboracións. Levaría un poquinho máis de azucre. En vez de 80, 120. Vale. Pero, como é salgado, non queremos botarlle moito azucre. Entón, neste caso, leva 80 gramos de azucre, 80 4 ovos gramos de fariña. e 80 gramos de fariña. Vale, importante. Aí está. Dai. Eu, mentras tanto, vou con Xulio. Xa sabía eu que Ti non te marchabas. canses, Non te canses. Ti que levas traballando máis esta semana. Home, eu aquí o único que traballo son eu. Bueno, xa estamos. Aquí, descontamos. Aquí. Mira, eu estou empezando polo recheo, por qué? Porque eu vou facer unha masa diferente. Por qué? O sea, como vai ser a túa masa? A miña masa vai ser unha masa máis húmida, vale? Entón eu vou partir dunha bexamel que xa teño que ter preparada moi lixeira e fría, que ten que estar fría, e unhos ovos montados. Para. Entón, o pio nono non ten por que levar sempre a mesma masa. Non. Hai quen o fai incluso con pan de molde. Con pan de molde, claro, sustituindo a masa por pan de molde, estirando un pouquiño, enrola sobre o pan de molde. En este caso, a túa masa é fría.
O sea, tens que utilizar a fría, non? Teño que utilizar a bechamel fría para que non se me callen os huevos, vale? Vale. Entón aquí teño allo, aceite e unhas setiñas que estou salteando. E agora vou botar un poquinho de tomate, Moi ben. vale? Perfecto. Estou facendo xa o primeiro de todo porque quero que me este un poquinho frío a hora de Vale, queres que enfríe un pouco para despois poder facelo. Vale, por certo, a xente que está na casa, recordade que podedes chamar o a voltas co prato, Temos aí ese teléfono que podedes chamar, 664-483419, chamade e contádenos todo o que queirades sobre o pionono, se o facedes na casa, se non, e recordade que, como todos os días, repartimos cartos, 50 euros dunha vez e 50 doutra, así que chamade o a voltas co prato. E chegou o momento de chamar a nosa convidada do día de hoxe. Que pase, por favor, Manuela de Ferrol. Un aplauso para ela. Hola, Manuela. Hola. Que tal, como estás? Moi ben. Benvida. Gracias. Benvida. Gracias por invitarme. Bueno, nos encantados de que veñas, home. Vamos ver que é o que está facendo Xulio, porque a verdade é que o do pionono a min chamoume a atención. Ti cociñalo moito na casa? Teño feito, sí. Sí. E que tal queda? Riquísimo. Que chiría filla? Miña filla lle gusta todo. A ver, se me parecía a mí. Vamos xunta a Xulio, a ver, que nos conte. Bueno, Manuela, mira. Bótate para diante, Manuela, bótate. Eu estou empezando polo relleno porque a miña masa é máis rápida de facer que a de Merchi. Por qué? Porque teño que ter adiantado unha bechamel lixeiriña con 40 gramos de fariña e 40 de manteiga por litro de leite, que xa está fría, e unhos ovos montados. Entón, vou mesturar todo con un poquinho de levadura química. Vou xuntar todo con un poquinho de levadura química e vai ao forno así estiradiño, como se fora o biscoito ves que dixo... Oi, Merchi xa fixe, Que ben ole, Xa ten feito. Sí. Chira Hombre, ben, eso non? chega moi ben, claro. E agora aí... Podes cheirar, E agora aí Aquí o que nos gustan son os olores neste programa, Ahora vou botar un poquinho de orego Ala, que maravilla. Buah. e un poquinho de xamón cocido. Vai levar xamón cocido e salmón. Vai levar xamón cocido e salmón. Vai levar xamón cocido e salmón. Todo que acaba en amón. Amón. No, pero é curioso, non? Que lle metes un peixe máis caro. Mar e montaña. Vale, moi ben, mar e montaña. Mira, entón, agora vou facer esta mestura. Ajá. Agora caeron un pouco os ovos. Teslle que dar, non? Non fai falta. Como nos vamos a axudar ca levadura química tamén, estamos unha pouquiña, aproximadamente medio sobre, vale? Para esta medida. E cantos ovos utilizaches? 4 ovos e un litro de bechamel. Moi ben. Vouche dar voltas a isto, meu, porque... Dalle, que o que se trata... Bueno, ca auga do tomate, trátase de quebrase, Mira, para que despois digas que non fago nada, Sí, que xeito tes, cañotas, que pasada. Que clase, que estilo, mira. Que magua. Mira. Ole. A ver se vou ter que empezar de cero. Mira. Esto ahora É maravilloso. vai estar buenísimo. Home, ahora sí. Esto vai estar espectacular. Bueno, repito entón. Sí, repite, por favor. A bechamel con 40 gramos de manteiga e 40 de fariña, 4 ovos montados e un litro de leite, vale? Un poquinho de sal e medio sobre de levadura química. Medio sobre na man, non Medio gastalo sobre, todo. chéganos, sí. Vale, Manuela, vamos ir ver tamén o que está facendo Merchi, porque non, hai que facer un pouco de caso. A ver, fixache a masa. Sí, o amoado botelle unha cullerada de mostarda e unha cullerada tamén de queixo relado, porque como o amoado vai, quero que sexa salgado para que o recheo tamén acompañe. Para que non quede moi Para que quede doce. salgado, así o amado. Sí, tamén. Un chisquiño de sal e un poquinho eso de mostarda e queixo botelle. E agora vou a facer un pouco de polo na Dios, tixola. encanta a peitúa de polo, Poderíamos facer este pionono, por exemplo, se nos sobra un cachiño de polo asado do día anterior ou de pavo, pois aproveitamos ese polo ou ese pavo para facer o pionono. E digo eu, ahora que teño unha tara que estes días estamos falando moito do cocido e así, dos caldos e demais, se che sobra carne do cocido, podelo facer tamén. Que tal lle quedaría con carne do cocido? Un pionono de cocido, eso ten que estar buísimo. Sí, bueno, pois Hai que está probar, patentado, Por se alguén o quere facer, está patentado por min, Pionono de cocido, aí está. Moi ben, botámoslle un poquinho de sal, pimenta, botelle un poquinho de pimenta tamén e facemos na tixola. Está ben picadiño o polo. Sí que está moi picado. Era unha peitúa como esta que piquei moi ben. Se fai Vamos a deixar sitio a rapaza, por si nos vai... Non vos manchedes, O aceite sempre salta un poquinho. Bueno, non pasa nada. E digo eu, Manuela, como ves a situación? Se tiveras que quedar así, co que che contaron eles,
co que che contaron así por riba, se tiveras que quedar con algo, con cal quedarías? A verdade, está moi ben os dous cousas. Xa, claro. As dous. Sí, Me gusta sí. moito, sí. Cheira moi ben unha e outra. O sea, que non te arriscas. Non queres... Non, por si acaso non. Va. Espero un pouquiño. Bueno, Manuela, gracias por estar con nosco. Tes que ir ali á zona de sufridores. Damosche un aplauso ben. gigantesco. Gracias, Manuela de Ferrol, por acompañarnos no Voltas co Prato. Ai. Creo que queredes ir ao forno. Eu pretendía. Pretendías? Sí. Pero como pasa o que estás facendo polo? Mira, deixo aí un poquinho así, mira. Ah, vale. Ti queres ir ao forno tamén? Hombre. Veña, pois veña. Vamos ao forno do Voltas co Prato. Veña, abrimos o forno. Canto tempo teñen que estar? Porque entendo que son dúas masas distintas. A túa, Merche, 10 minutiños. na máis. E a túa, Mira un Xulio, poquinho máis, 15 minutos a 200 graus. 10, 15 minutiños. Vale, ti que queres, Xulio? É o galo, o pavo. O pavo, vale. E ti, Merchi? É o que ti queiras. O A ver, pavo, pois sírveme o o galo. O pavo, o galo. Aí está, o galo e o pavo para Xulio. Veña, dentro de 10 e de 15 minutiños soará. E creo que temos por aí, espera. Eso, unha chamada telefónica de alguén que quere falar con nós. Neste caso, Cruz de Padrón, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como ¿Qué estás? tal? Aquí, moi ben. Estás vendo o programa, entendo. Sí, Así me gusta, así me gusta. Bueno, e ti sabías isto do Pío Nono? Cociñáralo algunha vez? Coñecíelo? Sí, o coñecía. Ai, sí. É como... Como tes comido ti? É dicir, Eu- doce, salgado? Eu salgado. É o recheo que... Gústame moito de paíña asada con castañas. Como? De fariña? De fariña asada con castañas? Paíña. De paíña asada con castañas. Sí. Esa é boa idea, Esa merche non a notamos, Esa é moi Pois boa idea. está moi rica. Sí, a verdade é que sí. E que che parece o que están facendo aquí os nosos cociñeiros hoxe? A ver, cal che gusta Home, máis? Moi interesante. Si tiver... Pareceme que a de Xulio Ajá. pode estar moi rica, así fría. Así que de Xulio, cuidado, xa temos a posta de Cruz. Cruz de Padrón, di que Pois Cruz, Xulio... vou a facer quente. Pero pode deixar enfriar. Tamén, sí. Bueno, Porque Cruz, o salmón casi me gustaría máis frío. Bueno, casi máis frío, non? Bueno, isto Cruz, todo é opcional. tes que vir un día por aquí, Pois cando que irades. Cando queirado, cando queires ti, vente un día por aquí, vale, un bico gigantesco para ti e para toda a xente de Padrón. Chao, chao. Hola, hasta loguiño. Adiós, chao. Veña, vamos con Xulio a ver que nos conta. Bueno, pois mira, estou... Que Xulio? Estou pelando os huevos. E xa teño aquí toda a mestura feita, como ves. Buah, isto, E aquí a verdade separei que- parte do almohado Cheira moi ben, recende moi ben. parte do almohado do biscoito. Ajá. E vou utilizar unha parte para mesturar cos ingredientes todos, para ligar un poquinho todos os ingredientes co que vou rellenar, e a outra vou arreglar un poquinho de queixo para gratinalo despois, Por riba. por riba. Bueno, tío, bueno. É que Por eso ás veces- ás veces decía a asusta- Cruz que vou facer que vou a facer cante. No, é que ás veces asustasme porque no fondo ten estilo, rapaz. Sabes, no fondo... hai máis no que fondo- verme, non hai no máis fondo, que verme. aí, pero ben abaixo, Quer decir, no forno a veces, no fondo, ben abaixo, aí, donde casi non hai nada, aí ten estilo, rapaz. Hai bastante ben. Farías algunha vez un pío nono, perdón, de cocido? No, Non o farías? no. Por qué? Porque non me coincide a min. Por marcho con Merchi. Como vas, Merchi? Non ten tanto estilo para facer de cocido, ves? Pois así un día co que sobre dun cocido dun Hai día que- para outro hai que probar. Por favor. A ver, como vas ti? Vou moi ben, mira, botella aí tamén unhas noces, estaba o poliño, Ah. pasado na tixola, engadinlle un chisquiño de nata de cociñar, este Vale. vasiño pequeno, E algo máis, que máis lle botaches? e O unha mismo que na masa, cullerada, si, unha cullerada outra vez de non? mostarda. De mostarda, sí. Sí. Hola. E agora unhas noces, vale? Moi ben. Pois a recende moi ben, deixamos aí aos dous cociñeiros coas tixolas porque lle vou contar a Galicia varias cousiñas sobre o Pío Nono, porque na súa orixe o Pío Nono era un doce, unha lambetada que inventou un home moi devoto que lle quixo facer unha homenaxe, atención, ao Papa Pío IX, que é o Pío Nono, en italiano Pío Nono. É bastante curioso, isto foi alá polo 1800 e non en Italia, en Granada, pero fixo falta un pouco máis de tempo para que xurdiran variantes deste invento. Agora temos piononos, doces, todo tipo de recheos e adornos, e tamén salgados, que como aperitivo ou entrante resolven unha comida especial como pode ser a do Nadal. Como podedes imaginar, cun pionono ides quedar de maravilla, porque cando algo vai en rolo, parece complicado e riquísimo ao mesmo tempo, non vos parece? E xusto por iso, aquí estamos nós para darlle unha volta a todo e demostrar que cun pouco de xeito e algunhas instruccións que podedes anotar case calquera,
incluso eu, pode facer unha comida digna dun Papa Pío ou da familia política máis exixente. Se tedes problema cos cuñados e cas cuñadas, aí o deixo, Aí está. Xulio, ti non tens... Ti que? Eu non teño problemas cos cuñados. No? No. E co Papa? Tampouco. A ver, vexo que o amado botaxe aí o salmón, Botei non? aquí o salmón. E agora voulle botar toda a mistura que fixéramos antes das setas, o tomate... Que eso é o que querías que fose enfriando. Eso é. Vale. Para que non me callara o almohado antes de tempo. Perfecto. Vale? Entón, seguimos mesturando todo ben. E agora isto vámoslo estender sobre o noso biscoito, que xa o teño aquí, que lógicamente aquí houve que facer algo de maxia. Eu o que quero ver é o de dar voltas. O de dar volta. Sí. O de enrolar. A mí a mestura estuvo ben. Agárrame aí. Isto queima ou non? Non, non ves que teño collido eu. Bueno, pero ti tes callos nas maus, eu non. Non, ti non. Ti Eu seguro que non. non. Eu non teño callos nas maus. Bueno, mira como quedou o meu biscoito, Ah, A ver que che collo aí, non vai a ser. ah, Entón, agora, sobre isto, é sobre o que vamos traballar. vale. E isto despois é o que vas envolvendo, non? Aquí vamos a ir envolvendo, Vale. eso é. Mira, vamos a ir Paso o botando. rolo. Vamos a ir botando o noso almohado, Buah, isto ten que O sea, estar nosa- boísimo, a nosa zaragallada, non sei como Sí, lle chamar. zaragallada sería nunha empanada, non? Eso é. Rustrido tamén, podería ser. Dios. Rustrido. Bueno, rustrido non, pero... o sea... Non sí. ves, pero guardando esa parte de Dios. do almohado da noso biscoito, sírvenos para ligar todos os ingredientes e que non nos anden bailando. Que por aí. pasada. Vamos ver como vai, Merchi. Quedades aí con Xulio que o está facendo de maravilla, verdad? Sorprendendo unha vez máis, Xulio Mato. E ti, Merchi? Eu estou picando aquí a mazá, Como mazapa que? porque voulle poñer de recheo, vai a quedar moi fresquiño tamén con ese apio e con esta mazá, que é unha mazá verde así, con un toque acedo. Nunca comeche bocatas con mazá? Pero escoita, tes a plancha aí enroscada. Sí, porque este vai a ser o recheo. Queres ver a plancha como quedou? Claro. A plancha ten que estar... A plancha O da ten volta. que estar xa fría para que... Para manexala, non? A manexala, claro. E Vale. mira, unha vez saliu, enrolleina A ver. para que non perda a forma, vale? Espera, que saco isto de aquí, porque se vexa ben. Aí está. Moi ben. Veña. Incluso vamos a... Móstralle a Galicia, veña a túa plancha. A ver, aquí está. Fixadevos que plancha, fixadevos que plancha. Cos A fogo toquiños. ten planchas. Mira. De mostarda, Buah. de queixo, pasada. e ves que está tan elástica así, polo mel. Polo mel. Pois veña, pregunta de concurso. Quen lle engadiu, a quen se lle pasou pola cabeza engadirlle mel á prancha do seu biscoito? Quen foi dos dous cociñeiros? Eu. 50 euros en xogo. Eu non digo nada, Podedes chamar ao Voltas co Prato. 664 48 3419. Quero que me contes agora que levaba o teu recheo, porque sabemos que é de Vale. polo, pero... Leva polo, aí vai o polo coa mostarda e un pouquiño de nata. Vale. Imos botarlle tamén queixo crema. Pero botache algo máis aí. Ese vai a ser por riba, vai a levar esa salsa de cóctel. E boteille unha culleradiña aquí de salsa de cóctel Bueno, para que este así máis suaviño. Isto vai estar boísimo, porque esa salsa vai a ser por riba. a ver, isto é un pouco bomba. Non? Un pouquiño de queixo. Non, é un pouco bomba. Non. A ver, que... A túa receita é un pouco bomba. Anda ya, Como non? anda ya. O sea, se estou de dieta... Ah, non, si estás de dieta... No. Peixiño cocido, Xa. polo a plancha. Si estás de dieta, arroz blanco. A dieta blanca. O non? Pero estamos pensando que non estás de festa, vale? Que podes... Xulio puxos a enroscar sin Ah, chamar. xa. Que Que traición, desastre, É que que eu desastre. teño que cortar para meter no forno. Que outra vez, traición. Xo cañón. enroscache sin enseñar. Sí. É que xo enroscou todo sin... Sí, Mira. xa enrosquei. E agora non podo desenroscar, porque me vai romper. Pero podes ver. Sí, claro. Mira. Ves, aquí agretou un pouquiño, pero vamos a arreglar agora no forno. Vale. Tírame do trapo, Para. Que queres facer? tírame do trapo. Tiro do tapo. Eso. Vale. Con eso xa temos o rulo E feito. isto conta ya, xente, o que hai aí dentro, porque ao mellor Aí dentro alguén hai enganchou as agora. setas, os pementos, Que máis? os pementos, perdón, as setas, Sí. o xamón, Tomate. o tomate, metiño unhas aceitunas, Eso, xamón. O salmón. Salmón. e agora, aquí, no que nos queda da bexamel e do ovo, Do amoado vamos de a dar antes, un vale. chisco de picante. Buah, tabasco. Mima. Tabasco non se pode decir. Perdón. É que, pero aquí... Ah, sí, taparon, perdón. Taparon, vale. Entón, agora Pois non se pode metemos decir o relador. salsa picante. Unha salsa picante, Aí e aquí está. botamos un poquinho de queixo relado, un queixo afumado, que é moi cremoso, igual un pouco de máis. Sí, Aí porque está. se che queda aí no relador. No, pero sacámoslo de aí. Vale. Así, Moi ben.
E agora para aquí, e agora ca culler Vale, pasar. Oh, que bo. sacamos todo o que nos queda aquí. Que bo truco ese de meter por dentro do relador. Eso. Pasa que na miña casa que non hai tantos cartos, o relador é só unha cara. Pois Non é de catro. entón, darlle a volta e Non xa é de está. catro, tens que dar a volta, Darlle a claro. volta e xa está. Vale, entón, ahora ven o máis complicado, que é ir sacando os rolos Ui, no que ui, que vemos bonito. todo Ui, que o bonito que lle eso, metemos no recheo. Eso tens que ver na casa, fixados, que bonito. Ves? É como un pouco máis vegetal o teu, verdad? É un pouco máis... Sí, bueno, Un pouco vegetal, ten un pouco pouquiño... máis vegetal que o de Merchi. É Ten como un- un pouco máis de dieta, ten non? un pouquiño de Vou ver, cogollo. vou ver a gochada de Merchi. Hola, Merchi. Que tal? Por riba do polo, Sí. boteille unha cebola, Ah. media cebola picadiña, Sí, e botaches unha mazá para que parezca sano. mazá, apio, queixo relado. Vale. E púsenlle unha cullerada do queixo crema por aquí para que o... Para selar. Para selar, cando enroles, que non abra, vale? Ves como vou aprendendo? Ves como vou Moi aprendendo? ben, moito, Parecía eh? que non. A ver, que creo que temos por aí a Pepe de Santiago. Que tal? Boa tarde, Pepe. Hola, boas tardes. Como estás? Bueno, vamos indo, vamos indo. Bueno, vamos Nunca indo. peor. Non se pode ser máis gallego, Que dicir Claro vamos que sí. indo nunca peor. Bueno, por nada. Sempre, É que sempre son, así, bueno, era bo home, non, todo Sí, así. digo eu, eso digo. Bueno, Pepe, a ver, contame, por 50 euros, quen lle engadiu mel á súa prancha de biscoito? Eu creo que merche. Ah, non crees, foi a Merchi. Un aplauso para Pepe, de Santiago. Moi ben, Pepe, ti eres de Bueno. Pío Nono, non eres, cómelo, non comes. Bueno, pois a verdade é que vou ter que ir a probalo aí un día, que nunca o comín, Ves, a ti pásache como a min, eu creo que nunca o probei. A min dame a idea de que nunca o probei, a verdad? Non sei, teria que facer moita memoria. Mándache un Bueno, bico pues- gigantesco, Pepe, moitas gracias por chamar. Igualmente para vos todos. Veña, chao, chao. Adiós. Igualmente, chao, chao. Grande Pepe de Santiago. A ver se ven Bueno. un día. Mira que bonito quedou o teu, ves? Sí, agora, como en todos os brazos de xitano, nos piononos e tal, sempre o primeiro anaquiño Ajá. non se usa, sabes por qué? Por qué? Porque o seguinte xa queda máis bonito. É como a primeira filloa. Pero non se usa entonces por estética. Por estética, claro. Pero ti si queres podela comer. Home, claro, e podes vale, probar. Eu useina, Ti usáchela. Eu teño que meter isto no forno. Vale, vale. Tens que meter no forno. Que pesadilla dome, é máis pedichón. De verdad, Vamos a meter no forno a comida. A Xuli, vamos a meter no forno, veña. E agora é hasta que Aí este un poquinho fundido, Pavo ou vale? galo? No, pavo, pero non sabemos cando se funda un poquinho... Entonces tens que mirar ti. Vou mirando, Entonces, cando mires xa te ti, aviso. cando mires E ti, fago dis, cheo. galo. Claro, Oh! vale, fala ti, vale. Que o faga el. Veña, Vale. vamos alá. Como está? Vamos a poñelo aquí xa na bandexa, quedou perfecto. Pero agora vamos a adornalo coa Vale, saxa porque o de teu non cocer, ten que ir vale? ao forno. No, Non lle fai falta. No. Perfecto. Pois mira, mentre o vas adornando, que che quedou preciosísimo, voy a preguntar ao público, seguro que hai xente do público que nos quere contar cousas sobre o Pío Nono. Veña, vamos para lá. Vamos coa xente... Ai, teño por aquí o... micrófono, que é importante. Hola, buenas, a ver por onde paso, Está complicado. A ver, primeiro de todo temos que preguntar a Manuela, que é a convidada de hoxe. Manuela, despois de ver todo o que viches, xa tes unha idea máis formada do que vai pasar ou non? Mais ou menos. Ui, Pero hai que probalo. pero o máis ou menos que significa? Estou pensando todavía. Xa, pero ao mellor dixeches máis ou menos, ao mellor gustache máis un que outro, así, solo de miralo. Pero bueno, hai que probalo. Así que o probe, xo digo. Pero a mí gustaríame saber cal é o que che dá máis aí agora. O dixo, di un pouco máis alto, o do rapaz. O do rapaz? Aí está, aí está, o do rapaz. Moi ben, vamos a preguntar tamén aquí á veciña. Hola, que tal? Hola. Ti xa non é a primeira vez que estás aquí? No. Nin a segunda? Nin a segunda. A ver, como se chamaba? Como se chama você? Vostede. Lola. Lola. Ou Dolores, Ou o que Dolores. queiras, Bueno, vale, como pues, queiras ti. Lola ou Dolores. Lola, a ver, vostede Pío Nono comeu algunha vez ou non? Casi. Como case? Así a veces. Non sempre, pero así. Pero Algúnha vez a comín. Ah, porque as cousas ou se comen ou non se comen. Hombre, claro. Xa está, non hai outra... Todos os días non me vas comer. Xa, vale. E así que viras ti cal se ten mellor pinta? Eu de Xulio. Tamén? Ui, como está Xulio hoxe. Eu non o sei, Ui, como pero está Xulio hoxe, Que No, ben, presión. ben. Eu prefiro de Xulio, pero Vale. non voto tampouco contra o de... Lola prefere o de Xulio, pois xa está, pero a decisión é túa. Vale? Claro. Dámoslle un aplauso ao público que temos hoxe no Voltas co Prato. Vamos con Merche. Veña, vou pasar por aquí. Perdón. Vamos para lá. Ao mellor está tamén bo de Merche, aí está. No, Quedaba aí dicindo seguramente. xente. A ver, Merche. Ulo. Estou poñéndolle un pouquiño de perexil picado
e un poquinho de sésamo negro. Pero que fixo esta muller, fixadevos. Así. Fixa. Está un poquinho de festa. É que É non como que se prepara para salir un ratiño de É que casa. non podo marchar. Marcho e faz unha maravilla aquí. Unha creación. Unha creación. Arte. Xa está, rematei. Mirade como pode ser a cociña que é arte. Sobre todo se está nas mans de Merchi. Nas de Xulio ás veces... Bueno, pero... Vexes o que teño na man. Vamos ver o de Xulio, anda, que Xulio tamén é un artista da... Ah, non o fixeches. No, non fixen. Como? O bueno mirar ahora. A ver, vai no mirar. Aí vou. Veña, Sonou. vámonos mirar, a ver como está. Vamos. Como ves que está eso? A ver. Bueno, veríalle ben un poquinho máis de luz, Un pouco máis de lume. pero non hai tempo. No, tempo non lógicamente. temos. Entón, Lume sí, eu vou pero poñer tempo. as dúas opcións para que proben tanto o quente como o frío. Ah, amigo, vale. Porque o teu podese comer tanto quente como frío. Claro, eso é. É algo que xa Por dixemos exemplo, aquí. a salsa que utiliza Merchi Vale. é unha boa opción para ou cunha mayonesa ou cun alioli ou o que se queira. Moi ben, pero escoita, ti cal queres que probe ela? O sea, se tivesse que dicir un dos dous que o que? O que queira ela. O que queira ela? Sí. Eu Xa. teño dúas opcións. Bueno, vale. Manuela, por favor, vente connosco, veña, vamos probar, no voltas co prato. Vamos por aquí. Un aplauso por Manuela, vamos, un Ay, aplauso. perdona, ¿quieres conectón? No, pon así para que... Vamos alá, ponte por aquí, por favor. Ponte por aquí, ponte Moi ben. por aquí. E antes de nada vou soltar a pregunta de concurso porque non a soltei, E ao mellor hai xente na casa que está preguntando ¿dónde están os outros 50 euros, cañotas? Pois aí vai. Quen fixo o pionono de salmón? Eu 664-483419, ese é o teléfono que teñen que chamar desde a casa, 50 euriños. Ai, Manuela de Ferrol. Probo. No, é que debes. Ah. Debes. Moi Debes este comer. frío este quente, elige ti o que prefieras. Aí está, tens que probar, Ok. xa probar os dous, vale? Ou, bueno, os tres, si queres, o que ti queiras, mentras nós intentamos repartir cartiños. Bueno, estades contentos, co resultado? Pois sí, sorprendentemente sí. Sorprendentemente, sí. A ver, Isabel, que eres medio veciña miña, que eres do Pino, que tal, como estás? Moi ben, cañotas. Bueno, de que parte do Pino eres? Pois son de unha aldea que chama Cebreiro. Ah, xa sei cal é. Bonita zona. Por mira, Sí. por 50 euros, quen fixo o pionono de salmón? Xulio. 50 euros. 50 euros. Vale, pois moitas gracias. Oi, pero non me marches, Isabel, que quero falar contigo. Vale. Ah, ti fas pionono ou non fas? No, nunca o fixen. Oh, é No. comelo comíchelo ou non? Tampouco. Tampouco. Para quitano sí, pero salado non. Xa, pois mira, pero agora xa tes unha idea. Sí, sabes? sí. Xa sabes como facelo, xa sabes que nós nas Sí. nosas redes sociais, no Instagram, temos todas as receitas e se non podes mirar na carta da Televisión de Galicia que están todas ali penduradas e colgadas, vale? Pois hei de mirar, se Dios quere. Sí, como dicía miña avoa, si Dios quere non hai novedad. Verdad que sí? Veña, un bico enorme. Vale, Chao. gracias. Chao. Gracias. Bueno, vamos alá. Bueno, Vamos alá. Que nervios, Eu tamén, Estás nerviosa, Manuela? porque me encantan os dous. Ai, pois espera. Os dous. Manuela de Orde. Oi, de Orde, se me decir, de Ferrol. Ferrol. Manuela de Ferrol está indecisa, está nerviosa, non sabe quen vai gañar. Pero ten que tomar unha decisión. Teño pena porque os dous están de maravilla. Pois, Manuela, quen gaña Pero- o a voltas co prato do día de hoxe? Pero me gusta máis do dele. O de Xulio! Sinto. Xulio, gaña o a voltas co prato. Bueno. Tamén, moi rico. Que maravilla. Manuela, vale, o presentador xa, o presentador é igual, o presentador. Moitísimas gracias, Manuela, pasáchelo ben. Moi ben. Pasáchelo ben. Moi ben. Nós encantados de que estiveras aquí con nós. Moitas Tens que vir outro grazas. día, vale? Moitas grazas. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Lembren que mañán hai máis quen anda aí, hai máis a voltas co prato, quedan agora coa actualidade. E ahora galega. Chao, ata mañán.